Estamos en Ribadavia, nunha das estradas titularidade da Xunta. Estamos ante unha nova desfeita de, podíamos de chamar derribos Étel, pero, bueno, eu creo que compre ser serio cas infraestructuras do noso país e, polo tanto, a seriedade ten que ir acompañada por que as cousas se fagan ben. Bueno, esta estrada que se arranxou na época de verán e, como estades a ver, pois hai unha demanda generalizada dos veciños e veciñas de Ribadavia e da zona. Aquí é o cruce que vai a Francelos, pero tamén a baixada a Francelos xa si era perigosa anteriormente, pois é moitísimo máis, porque, como podedes ver, leva sin desde que se fixo esta pequena capa de rodadura, leva sin pintar dende aquelas. San Cristóbal é precisamente un exemplo do que non se debe facer por parte da Administración Autonómica e o ben facer da Administración do Estado. Estas beirarrúas que temos detrás de nós, pois foran executadas con a axuda da Confederación Hidrográfica no seu momento e por o propio Concello de Ribadavia, que cofinanciou o 20%. Bueno, a parte que queda, e a parte que xa tiña que haberse feito, por certo, esta estrada de titularidade autonómica tería que estarse executando xa, porque o proxecto xa se estaba redactando cando fai máis de 5 anos comenzou da Confederación por parte da Administración Autonómica, por parte do Goberno galego. Bueno, a realidade xa vemos todos, vemos como está, nin siquiera asfaltaron despois de terminar a parte das beirarrúas como xa habíamos comprometido.